Galerías. Galerías facían filóns e traballaban nese filón porque aí sacaban máis wolfram. Pero iban tamén, os dos rapaces guardas tamén iban polo río arriba. Pero despois se iban máis aos filóns. Os homes buscaban por un filón, máis ou menos, e iban, os homes traballaban de outra maneira. Iban tamén de roubeta, pero ao que se acabou os guardias, a Guardia Civil, e Palga denunciou a mina, e canto denunciada e non traballou, nós íbamos á roubeta. Ao que a Palga empezou a traballar, Pois. nós se íbamos, como te digo, íbamos traballar, sacaban os vagóns para fora, e os barrenos ciscan algo wolfram, e caen entre as pedras, e destonces, e os que traballaban os homes, cada, levaban unha cuadrilla, traballaba nun lado, outra cuadrilla traballaba no outro, buscaban os filóns, e eles entregábanllo a Parga. Eles sí, facían como podían, despois sí, se cadra un pouco de óleo, buscábanlle a forma de... Pero levaban as parihuelas cargadas a entregarlles alí. E nós lavábamos desa terra que les sacaban, daba pouco, pero o que era, pero íbamos entregar a eles tamén. E despois, sí, tiñamos que ir alí abaixo ao Toxo, tamén había que facer pis. Fun eu a traballar e a... E viña xente de fora tamén, non? Cando empezou a correrse o... Ui, a xente estaba nas casas así cheas de xente. Así cheas. Entón a casa aínda facían algo porque dábanlle pousada e destonces sí, dábanlle unha cuguiña de caldo, dábanlle pousada No. e eles sí, pola mañán e á noite, pola mañán e á noite, e facían un peso todo o mundo. E despois foron facendo cercaciñas, foron tal, e foi todo sempre para arriba. Despois, ao último, foron a Suiza moitos, e esses xa nada, esses xa viñan cheos de cartos. Pero foi moi boa, a mina foi moi boa. Eu que era unha proeza, padreiro, astriz, todo era unha proeza. Estaban os bens, aquí había bens que eran de santizo, de renda, tiñan que pagarlle a renda, con trigo. Cavaban moito monte, e despois tiñan que levarlle a renda á casa cando acabaran as bestas. E despois, ao iren ganando, pois Carme do Mouro viña aí á mina e pagoulle os bens a seu pai, que ten bens grandes, os de Brenlla. E despois outros tiña, aquí tamén tiñan, os de Mata, aquí unhas chouzas. E eses que eran de santizo, como había en Santa Comba. Sí. Bueno, pois, e pagaron, compráronlles, os cartos da mina. Entón, cada a xente quedou máis. E usted... Ai, eu vivo a mina, pero cantar e bailar. Está ben? Cantar e bailar e viñanos de raza a todos. A meu pai, a meu abuelo, o home de miña abuela era irmán do pai de meu pai, era, os dous eran meus os abuelos. E todos eles eran, tiñan as castañetas de tocar, esas, a bailaban suelto. Meu abuelo levaba dúas ou tres mulleres ou catro a bailar suelto. E as castañolas, eu non prestaba castañolas que tocaban os dedos como as castañetas. Agora non me tocan. Agora nada. Non, tiña máis bravas. E tocábamos os dedos. E entonces lle viña a miña abuela, chegaban aí, iban ao Carme a Santa Sabiña e guindaban cos, que era, sobraban uns zocos novos. Guindaban cos zocos e iban pa un campo de merenda, e meu abuelo e miña abuela e cantar, miña abuela cantaba moi ben, moi ben, moi ben, moi ben, moi ben de Dios. E meu pai se. Ti non o sentirías, non? Non. Ai, cantaba a misa, iba a cantar a misa en sitio dun cura, eh? Sí, había un... San Salvador de mi vida, cuántos suspiros me llevan. Si fueran granos de trigo, sembraran toda la tierra. Para padreiro vou rindo, para Castriz vou cantando. Eu para San Salvador vou como a truita nadando. San Salvador é padreiro, Castriz vou aña de riba. Éranche os catro lugares donde me eu a divertía. Lumún, tamén está aí. E había cancións da mina, pero non había moitas. Pois cantaban unha cando viñan este padreiro de machacar da mina de noite. E viñan por aquí as de Sallas. E dicían, anque venimos, viñan de noite ás 2 da mañán. Aunque venimos de noche, no venimos de robar. Somos las machacadoras, venimos de machacar. E nós estábamos na cama, sentíamos. E sí, pero claro, non recordo tantas porque cantábamos a pandeireta e coa pandeireta se toco la pandeireta, se la pandeireta toco. Se toco la pandeireta por me divertir un poco. Vinde mozos para dentro que vos abrirei a porta, que me criou miña nai como o repolo na horta. Rapaciñas do meu tempo, escaramentá por min, non vos fiedes nos homens que eu por eles me perdín. Eu, gracias a Dios, non me perdín, favor. E usted, E a canción é así. Usted cantos anos traballou na mina, Concepción? Que? Cantos anos traballou na mina en total? Canto tempo? Pois eu traballei desde que empecé o primeiro día hasta me casei, hasta 22 anos. Despois volvín, que quedou el porque, bueno, e despois aínda fun unha larga temporada. Pero despois chamárono a el pa traballar. Ai, non dá gracia. Como ten esa memoria? Se nos dá un consello pa tomar nós. Pois que tremades o sentidiño. O sentidiño é o primeiro. Non hai que pensar nas cousas malas. Non hai que cambiar, nin ter malicias, nin nada, porque a maldad fai mover moito o sentido. Hai que ser tranquilos. Fannos mal. Ui, eu se fago cosa que me facía mal. Se cara unha persona chega para facer mal á parroquia inteira. E dicíame miña abuela era moi tranquila, dicía, mira, era sobriña dun cura que viñera de Cee para aquí. Ah. E ela era pequeniña cando veu. El tomoulle a medida por a Pepa de Pastoriza. Digo, Pepa non acordas que non viches. Pero eu acordo. Era a abuela, era a nai de Celestino de Pastoriza, do pai desses rapazes. Rapazes que agora xa ten os seus anos. E eu acordo a ela, o pai non, que morreu novo, o home dela non. Era moi boa muller. E a miña abuela tamén era moi boa muller. Moi natural, hai que facer ben a quen fai mal. Aunque che fagan mal, nunca lle fagas. Ti non volvas a facerlle mal. Pódelle facer, fancho a ti, tamén podo facer. Pero non o fagas. O que fai o mal só pagará. Porque fai hoxe, fai mañá, mañá tarde. É que non gaña nada con eso. E faste mala sangre, é verdade..